Que Xosé Cid é un dos nomes importantes a nivel artístico, como escultor, artista, persoa e filósofo, porque cando falas con Xosé Cid, eu sempre teño a sensación de que estou ante un pensador. Xosé Cid, daqueles artistiñas, quizás. Daqueles artistiñas, efectivamente, daqueles que promocionaron e que abriron esa veta cultural cando se nos foron os da gran xeración de nós. Bueno, 11 de abril, Avelino, aí que o vexamos ben, hai a inauguración aquí, no Centro Cultural Marcos Valcárcel. E posto que Xosé Cid é alguén verdadeiramente relevante a todos os niveis e sempre apoiou desde un principio o noso movimento da xente do redor, aquí estaremos para darlle calor e apertas, como ti dís, darlle a nosa... Apoiaremoslo con todo o noso carimo. Eso é. Apoiaremoslo con todo o noso entusiasmo. Sí. E sentiremos-nos moi honrados de acompañar a un grande de Ourense. E ademais que nos fixo ese convite... Que nos fixo el personalmente o convite, exacto, efectivamente. Entón non podíamos faltar. Aquí estaremos, a xente ao redor, unha boa representación. E, por suposto, non faltará Marina Sánchez, Canal Cultura, onde daremos... Para espallar toda esa cultura que ela leva dentro e que transmite tamén, pois, a través dese canal. E, se me permitides, por enésima vez, suscribidevos ao canal, é de balde, e está desturrando da cultura, xa non o digo solo pois do movimento nos, a xente ao redor, que a maioría xa está desuscritos, senón para todos en xeral. Apoiemos a cultura, porque a cultura somos nós, é a nosa identidade, é a nosa fortaleza, e acordadevos o que pasou na pandemia, que sería de nós sen a cultura. Turremos todos dela para que non decaia, verdad, María? Por suposto que sí. Xosé Cid, aquí estaremos, se Deus quere, contigo, apoiándote a ti e a túa arte. Porque sí, estamos orgullosos dos nosos creadores. E Xosé Cid é un nome dos nosos artistas importante. Estamos felices e orgullosos. Xosé, parabéns por esa exposición. Parabéns. Aquí todo o mundo apoiando a Xosé Cid.